Pouca ameixa na reapertura da campaña marisqueira en Ribeira. Os mariscadores faenaron nun banco na zona de Coroso, que levaba pechado máis de medio ano. Pois pouca ameixa, poucas. Para empezar, poucas. O primeiro día pasaron non moi ben, aí moi pouco. Eu penso que esta semana xa a xente non se defende. É o que hai, non sabemos onde nos vamos a meter. Pouquiña, mira, se estás vendo ti as caixas, hasta ahora é pouquiña. E de tamaño? De tamaño está algo bo, tamaño bastante bo. Semella que este tempo non foi dabondo para rexenerar, porque na primeira xornada apenas chegaron a coller os topes de 15 kilos por tripulante. No, pues aí, aquí a maioría non colleu, non, se colle. Hai pouco, eu pensei que habería algo máis, pero non hai. Eu me levo 6 meses de cerrado, está claro. Eu non quería, ahora como antes, machacas moito, non hai, por iso. A maioría da xente non, andan aí aproximados, pero xa che dixo, con moitísimo traballo hasta a última hora. A pesar deste mal arranque, algúns profesionais teñen mellores perspectivas de futuro. Do primer día sempre andas a mirar para un lado, para outro, a ver se hai máis ameixas, pero de momento os primeiros días suelen pasar así. Non é como outros anos, pero, bueno, eu teño esperanzas en que sea un ano bastante bo. Os primeiros días sempre son así que andas a tantear en varios sitios, pero eu creo que fai falta tempo. En 2-3 días é cando se ve se pode haber ameixas. O primer día moitas veces suele fallar, pero bueno, eu teño esas esperanzas. Sí, hai que ir probando, sí, a ver. Na primeira parada, o kilo roldou os 9 euros. A clave da campaña estará na evolución dos prezos condicionados pola proximidade dos festivos, que son incrementar as cotizacións, pero tamén pola apertura das concesións na illa de Arousa, onde os prezos quedaban 1 euro por debaixo dos acadados na rula ribeirense. A maior presenza de produto no mercado pode ter o efecto contrario. Pode cotizar a alza, pero coincide que tamén na isla, que eu son da isla, tamén abriu campaña. E ao mellor perjudicalle. Sí, supuestamente está entre 9 e 10 euros, non sei agora, porque abreu a Arousa tamén, é algo cambados, non sei como querrá o precio.